outro día que tes que facer a comida para levar ao traballo e outro día que non tes tempo para cociñala. Un problema cada vez máis común que nos fai tirar e moito de alimentos que xa veñen preparados. Bueno, a veces non queda outro remedio polas presas, porque, bueno, estamos cansadas, a vida cotidiana. Basta con botar unha ollada ao noso frigorífico para atoparnos con algún alimento envasado que nos salvou a vida en máis dunha ocasión. Macarróns ou algo de pizza que xa veña preparada, ou tortilla mesmo, calqueira cousa para sair do paso. Eu suelo tirar de arroz, ensaladillas, salpicóns. É que a venda de alimentos ultraprocesados duplicouse nos últimos anos. Cada galego consome ao ano uns 18 kilos de alimentos precociñados e para moitos xa son a primeira opción. Entre semana, pode ser que 4 días a semana podo comprar. A falta de tempo converteuse na excusa favorita para mercar alimentos aos que tan só temos que quitarlle o plástico e darlle un golpe de calor. Agora, ata se poden comer cómodamente sentados en mesas na entrada do supermercado. Con todo, hai quen ve certa preguiza nesta nova moda. Traballan e teñen a desculpa de que veñen tarde. No, eu tamén traballei toda a miña vida, tuve 3 fillos e sempre lle fixen de comer. Pero sabemos realmente o que estamos a comer? Los ingredientes non se fijan, miran máis cos ollos que coa cabeza. Hai que copiar as aboas e as nais que cociñaban con xeito, con produtos frescos e naturales, en fin, máis rica a comida, claro. Volveremos botar man desas receitas das nosas aboas ou seguiremos quentando no microondas alimentos envasados cunha longa lista de ingredientes? Pois o certo é que quen está notando esta tendencia bastante son os restaurantes, Rocío Padín, porque ven como a xente cada vez vai menos a consumir o mítico menú do día, non? Sí, efectivamente, o menú do día está en perigo de extinción, polo menos ese menú do día que lembramos abundante, económico, asequible a todos os prezos e, mentras tanto, os mercaurantes non deixan de medrar. Por eso nos hoxe viñamos aquí onda José Ourense. Moi bo día, José. Bo día. A ver, ese menú do día que lembramos de fai 10-15 anos, está en perigo ou non está en perigo de extinción? Sí, está en perigo, sí. Eso é inviable hoxe, debido a, bueno, a mão de obra, sobre todo, que subiu moito, a materia prima, todo sube. Suministros, impuestos, todo. Imposible, imposible. Todo sube, é imposible manter eses menús do día a 10-12 euros. E claro, quero che preguntar, ti notas que a xente baixou para vir a comer ese menú en detrimento mellor pois de ir pois a comer ao supermercado, por exemplo? Sí, pode. Eu noto que falta xente, sí, posiblemente por culpa dos supermercados. E ti que opinas desa comida? En calidade? Pois non creo que sexa igual que a nosa, que está recién feita, facémola todos os días, o sea, fresca do día, non creo que sexa como a nosa, pero... Claro, estamos a ver que aquí pois temos a 3 cociñeiros cociñando toda a mañá para poder ofrecer un menú. En canto anda agora o menú do día? Nos ahora mismo témolo a 15, incluindo postre, café e bebida. Claro, non podemos competir con eses pratos que nos venden por a metade do prezo por no supermercado. Claro, non podemos, non podemos. Eu desconozco porque nunca comín desa comida, nunca fun ao supermercado a comprar comida, pero sí que escoito que, bueno, que mellor por 6 euros xa compras un plato de comida. Claro, nos por 6 euros, entre a Coca-Cola, o viño, o café, o postre, xa che costan os 6 euros casi de costa. Sen contar todo este produto que é produto kilómetro cero daqui de proximidade, e vemos que as novas xeracións pois cada vez se van máis para aí, porque incluso me dices que as túas fillas van ao supermercado a mercar esta comida. Sí, é verdad, sí. A veces chego a casa e vexolle comida e de supermercado. Elas dicen que está boa. Eu son anti-comida desa, pero bueno. Comidiña desta, feita no día, con produto de calidade que coñecemos, e se miramos aí na bola de cristal, ti que crees que vai terminar pasando dentro duns anos co menú do día? Pois tende un pouco, quizás haces aparecer, debido, pois, claro, que a mellor pois, a xente da pé pois, non pode vir, por tema económico, os obreros, pois, a mellor pasa o mismo, hoxe un autónomo que teña 4 ou 5 empregados, pois, pagaría comida todos os días a 15 euros, pois, son 70 euros ou 75, creo, 5 menús. Eu creo que tendemos a sufrir que vaya desaparecendo pouco a pouco. Pois, José, moitísimas grazas por atendernos. Ojalá que non desaparezcan nunca os menús do día. Compañeiros, xa viron como está a expectativa que nos conta que José, mentras tanto, vou botar unha man e vou ir repartindo estos menús que están aquí. Queda aquí, compañeiros. José,